Estes días temos temperaturas agradables e aumenta a afluencia ás praias, pero moito coidado, hai alerta amarela no mar e aínda non empezou a tempada de socorristas. Así que hai que extremar as precaucións para evitar sustos como o que levaron dúas bañistas na Coruña. Forte ondada había en Riazor, pero estas dúas bañistas non repararon niso e metéronse na auga. Bueno, unhas imprudentes, claro, porque vendo como está o mar... Ella tal como estaba el mar non era para meterse aí. Lo que pasa é que hai mucho valiente aquí en Coruña. A forza do mar arrastrábaas para dentro e malia os seus esforzos non eran quen de chegar á beira. O principal foi que ninguén se meteu na auga para ir a por elas, non? O principal é chamar ao 112, estaba aquí a policía local, que foi os primeiros que chegaron, e o máis importante é iso, sempre que vemos un accidentado chamar ao 112 e non meterse na auga porque, bueno, podíamos ter máis de 2 accidentados. O deste martes era un día case de verán marcado polas altas temperaturas e a afluencia de bañistas nos areais, pero hai que ter en conta que o servizo de socorrismo aínda non está operativo. Sempre en Semana Santa, e previo un pouco a Semana Santa, cando veñen así un pouco de sol, non? A xente ven disfrutar a praia, porque, bueno, temos moitas ganas de disfrutala, e o principal é o sentido común. Que ter moito cuidado, o mar é moi perigoso sempre, non? En estas épocas do ano non hai salvamento e socorrismo nas playas. Desta volta quedou nun susto porque as dúas mulleres, tras varios minutos de angustia, lograron saír da auga polos seus propios medios.